Antón Fraguas naceu no lugar de Insuela, no concello de Cotobade, o 28 de decembro de 1905. Cando naceu, seu pai Manuel estaba en Brasil e voltou cando tiña 7 anos, mentres vivía coa súa nai Teresa. Acudiu á escola do lugar. Un crego que lle daba clase decatouse da súa facilidade e interese por aprender e animou aos seus pais para que pudera estudar. No ano 1919 entrou no Instituto Xeral Técnico de Pontevedra, onde foi alumno de Losada Diegue e de Castelao. A este último admirábao profundamente e mantivero unha boa amizade. O profesor Losada Diegue animouno a participar activamente no movemento galeguista. Así, coñeceu a moitos dos membros do Seminario de Estudos Galegos, ao que se uniu no ano 1928. No ano 1933, gañou a súa cátedra e comezou a traballar no Instituto da Estrada. Coa Guerra Civil, moitas cousas cambiaron para Fraguas. Moitos dos seus amigos foron represaliados. Outros tiveron que emigrar. El estivo detido e por mordiso perdeu o seu traballo no instituto. Volvería a recuperar o seu posto no ano 1950. Posteriormente, exercería no Instituto Masculino de Lugo e tamén no Instituto Feminino de Santiago. O 19 de abril de 1951 entrou a formar parte da Real Academia da Lingua Galega no lugar de Castelao. Sempre considerou que este posto non debería de haber sido ocupado por ninguén ata que volvera a ver outra personaxe tan carismática como autor de Rianxo. No ano 1963 ocupou a dirección do Museo Municipal de Santiago, situado na igrexa de Santo Domingo de Bonaval. No ano 1975, o museo cambiou de nome e pasou a ser o Museo do Pobo Galego. A esta labor foi a que se adicou con máis paixón na súa vida. Tanto é así que no ano 1994 doulle os 20.000 volumes da súa biblioteca persoal. Como etnógrafo e antropólogo, centrouse en varios temas. Por exemplo, nas feiras de Galicia, sobre as que escribe en algunhas das súas obras. Gústalle observar á xente, as profesións que nelas se xuntaban. Ferreiros, zoqueiros, panadeiros, xente mercando e vendendo. Tamén escribiu unha obra, El traje gallego, sobre os distintos tipos de traxe que hai en Galicia e as súas diferencias segundo a súa función. Sobre as distintas costumes do entroido, tamén estudou e escribiu libros. Neles falaba de personaxes como a cigarróns ou xenerais e as xeneralas da Ulla. O entroido galego é rico en tradicións. Antón Fraguas
Antón Fraguas faleceu o 5 de novembro de 1999. Quenes o trataron falan de como unha persoa boa e amable, que sempre intentaba transmitir ao seu alumnado o seu amor por Galicia. Ese foi, sen dúbida, o lema da súa vida, por e para Galicia.